O Berberecho de Noia cae ante o Foz e complícase a permanencia ao baixar ata o penúltimo posto do grupo. Os amarelos, cheos de baixas, deron a cara ante os lucenses, pero terminaron perdendo por 87-77. Esta fin de semana o Berberecho de Noia visitou a localidade lucense de Foz para medirse o equipo local, encontro da cuarta xornada do grupo pola permanencia que finalmente perderon os amarelos. Os noieses afrontaron o duelo cheos de baixas, xa que Ángel Castro non puido contar con Sergio Furelos, Tomás Álvarez, Alfonso Mallo, Anxo Vázquez, Miguel Gil e Mario Rodríguez. O técnico sí que pudo contar con 5 xogadores do primeiro equipo e convocou a 3 do equipo júnior, Raúl Martínez, Simón Oviedo e Lucas García. A pesar desta situación, o Noia comezou mandando cun 0-4, pero o conxunto local respondeu rápido dende a liña de 3 para darlle a volta ao marcador. O Megabyte Celtas Foz contou cunha alta porcentaxe de acerto no primeiro cuarto, que dominou por un claro 23-11. O segundo período viu unha melloría do conxunto dirixido por Ángel Castro, que freou as perdas de balón e incrementou o ritmo do encontro. Os amarelos afinaron tamén puntería cara ao aro rival e 4 triplas anotadas os acercaban ao marcador, que reflectía o 41-35 no descanso. O paso por vestiario sentou mellor o Foz, que bebeu abrir a brecha alongándoa ata os 16 puntos de renda a falta de 4-30 para rematar o terceiro cuarto, cando o marcador lucía o 54-38. Pero o Noia reaccionou e con 3 triplas de Raúl Martínez nos últimos compases do período o Berberecho mantíñase con opcións. O derradeiro acto comezou co 64-55 e os amarelos intentaron reaccionar para darlle a volta, pero o desgaste físico e a presión dos locais botaron por terra a súa procura de igualar o marcador. O Foz mantivo a súa vantaxe ata o 87-77 final. Con esta derrota o Berberecho ten un balance de 2 derrotas e 2 vitorias, cas que se pon penúltimo ou estar empatado co mesmo rexistro co Tui e o Foz. Os noieses teñen este domingo unha nova oportunidade de sumar un triunfo, xa que reciben na casa a visita do USC Obradoiro. Será un encontro complicado, xa que os composteláns son líderes invictos e Castro agarda recuperar a parte dos seus xogadores para este duelo clave para os intereses do Noia.